participación que había a 5 da tarde do 42%, pois son moi positivos. Queremos dar as gracias a toda a xente que veu a votar, que era moi importante participar nestas eleccións, neste novo proceso, despois de ser o terceiro no último ano. Queremos dar imensas gracias porque era moi importante e queremos dar moitas grazas tamén a todas as persoas que estiveron nas mesas electorais, que estiveron de apoderados, de interventores, a xente que estivo tamén traballando neste proceso, nesta xornada histórica, e que estamos esperando con máxima ilusión o resultado, e sexa cal sexa, pois nos vamos a deixarnos a pel por traballar nas institucións e seguir traballando na rúa. Non, a decepción realmente para todos os que integramos as forzas que queremos un goberno de cambio é precisamente non ser capaz de acadar a rotura desa maioría absoluta do PP. Vale, pois moitas grazas.